sanitario privado, futuro hipotecario. Na zona de Vigo, en esta área sanitaria, o que se ven a por ahora cada día máis de manifesto, son as consecuencias de FA construir hospital por o modelo de iniciativa privada, é dicir, de privatizar a sanidade. Entón, en este momento está privatizado un servizo sanitario ou van intentar que o Hospital Novo non teña o laboratorio para sacarlo fora do perímetro da concesionaria e despois podelo privatizar, modelo Madrid. E por outra banda, todos aqueles servizos que veñen no proxecto de execución do novo hospital que van a ser titularidade da empresa privada, até agora eran titularidade da empresa pública, van a supoñer que en torno a 400 traballadores e traballadoras desta área queden sin traballo, porque está en maus da concesionaria saber se queren a estes traballadores ou, se non, como se prevé, van a contratar uns novos a precio do mercado laboral e da reforma laboral do señor Rajoy. A ver, está claro que se van a gastar máis no contrato de Provisa que casi no contrato do hospital este ano, pero o contrato do hospital a longa vai a salir moito máis caro. Cando o hospital se iba a construir polo modelo de financiamento público estaba en torno, non chegaba aos 400 millóns e ahora o seu custe son máis de 1.200 millóns, que a partir de agora vai a computar como débeda dentro do orzamento sanitario do Sergas e iso vai ser un detrimento do orzamento xeral. Imos ter menos recursos sanitarios para pagar un canon maior ás empresas privadas. A xestión que está facendo este goberno o que está tratando é de ocultar ou disfrazar a súa incompetencia máis que manifesta acusando a unha traballadora de o caso do contagio. Está máis que demostrado en todos os protocolos internacionais que a xente que traballa con este tipo de doentes ten que ter previamente unha formación e un adestramento no manexo dos equipos de protección individual. Na nosa área e en esta área de Vigo creouse un hospital, creouse unha unidade de referencia no Hospital de Meixoeiro que a día de hoxe non sabemos, transcurrido un mes de esa inauguración que vou facer a señora Rocío Mosquera, non se sabe cal vai ser o persoal que, en caso de haber un ingreso, atenderá a ese persoal. O que se está a decir que é unha das maiores barbaridades que atenderá un persoal que posiblemente un día atenda a esa unidade de ébola e outro día atenda a súa unidade habitual. Isto é o que se pon unha vez máis e de manifesto a incompetencia absoluta desta administración para solventar o mínimo problema sanitario. Cando, como decimos, hai máis que protocolos establecidos, o único que son incapaces de polos en marcha cun pouco de sentido común e de racionalidade.